Unha programación baseada nun modelo de festas para todos os gustos e todas as idades. Deste xeito, o Concello de Vilagarcía presentou o programa das festas de San Roque 2019, uns festexos que comezarán co pregón de Marcos Calveiro. Que arrancarán oficialmente o mércores 14, co pregón no Balcón de Rabella, a cargo de Marcos Calveiro, vilagarcián de corazón, escritor do libro Xardineiro dos ingleses, e as festas de San Roque tamén a van a servir, neste caso, para poñer a literatura galega en valor, subindo a un escritor ou ao balcón de Rabella. Os festexos contarán coa actuación de Blas Cantó, Víctor Manuel, Xoel López e Cristian Silva. Ademais, o cómico Leo Basi estrenará a súa última obra na vila. Festa clown, orquestras, pasacalles, festivais, festa da auga, noite meiga, combate naval e moitas actividades máis completan unha programación, segundo a concelleira de Cultura, para toda a familia. Pensada para todos os gustos e para todas as idades, cun mimo especial de cara ao público familiar, porque este é algo que nos distingue respecto a outros concellos, que reúnen tal vez a moita xente nun día, 2 días, pero en Vilagarcía o que facemos é que temos tamén citas multitudinarias, como pode ser, sin dúbida, a Festa da Auga, o combate naval, pero aparte desas grandes citas, tamén temos actividade ao longo de todos estes días. O alcalde destacou o carácter social e solidario destes festexos. Que o que tratan estas festas, además de ser festas inclusivas, de tratar de tamén ter en conta que as persoas que teñan, por exemplo, dificultades, e por iso novamente o pregón vai a volver a utilizarse o linguaxe de signos, por iso vai a haber contacontos tamén con linguaxe de signos para que as persoas que teñan dificultades. O Concello de Vilagarcía tamén quere mostrar o seu rexeitamento á violencia machista e por iso instalarán un punto lila e reforzarán a seguridade.